xente de cuarto do colexio de Maside e vimos aquí cantar porque ninguén nos lo impide. Hoxe día 24 e sencheme de ledicia, é o día dunha grande da Galiza. Chámase la Rosalía, ela danos alegría, comenzando estes versos de Castro se apelida. Como facía Rosalía, loitamos contra a injustiza, pelexamos contra os demos que destruen a Galiza. Hoxe día de entroidar do galego son escolta, hoxe imos manifestar porque é día de revolta. Contra que nos revoltamos, contra o que nos ven externo, contra que nos fai calar e nos rouba no goberno. Falando de goberno, facer como ela facía, loitar sempre con firmeza, usando a poesía. Esta nosa poesía que fala de que non somos, xa que a nosa identidade fai que sexamos un pobo. Como padrón, onde morre Rosalía, desde o sol e a súa tea, e sobre nos escribía. Castellanos de Castilla, trata de ben os galegos, no século XIX, escribiu en estes versos. Lingua que la falaba era a meniña gaiteira, ou a muller da cociña, reixa muller xusticeira. Aquí vai a despedida, aquí vai a derradeira, hoxe é día de entroido, xa nos vemos na vindeira.